Bos días, somos os nenos e nenas de terceiro do centro de Leira. Queremos presentar un experimento do ciclo da auga. A ver que é o que pasa ca auga do noso planeta. Os materiais que vamos a precisar son Unha bolsa transparente de plástico con autocerre, rotuladores permanentes de cores, un pouquinho de auga, colorante alimenticio de cor azul e, por último, un pouco de celo. Comezaríamos collendo unha bolsa transparente e con a axuda dos rotos permanentes faríamos unha paisaxe como esta. Collemos a auga e botámoslle unha gota de colorante azul e mesturamos. E agora botámoslle un pouquiño de auga na bolsa. E cerramos ben para que non saia auga. Agora pegamos a bolsa na xanela coa axuda do celo e imos ver que pasa nos seguintes días. Despois de observar durante varios días as nosas bolsas, isto é o que vimos. A auga evaporouse coa axuda do sol e da calor da calefacción, pasando a estar en estado líquido a estado gasoso. Cando sube o vapor da auga, condensase formando pingas de agua que quedan no lateral da bolsa, como podemos ver aquí. Así formanse as nubes, con moitísimas pingas de auga xuntas. Podemos ver que as pingas de auga son transparentes e non azuis como a auga de abaixo. Sabedes por qué? Porque solamente se evaporou a auga, o colorante azul non. Dentro da bolsa non se poden facer as precipitacións, pero se sacudimos suavemente un lateral da bolsa, Vemos como as pingas caen ata mesturarse de novo co resto da auga e así rematando o noso ciclo da auga. ata aquí o noso experimento. Esperamos que vos gustase. Ata outra.